visitar o Marteñán destacou a actividade da rondalla. Antes xa houbera alguna, que se truncara coa guerra, e foi este grupo de mozos que volveu a organizala. De feito, no mes de novembro de 1948, xa ia Regino a buscar o permiso ao Concello a correr porque senón xa non poderían sair despois. A rondalla de Valadares foi unha das máis importantes da zona sur de Vigo, o que lle serviu aos seus componentes para que as rapazas novas lles fixesen máis caso. O capitán da rondalla fora don Sabino do Camadón, e os abandeirados Julián Alonso Alonso, Manuel Fernández Dávila e Regino Figueroa Piñeiro.
Qué bonito también Cruces de bandeiras, saúdos entre abanderados, protocolos de recoñecemento neste encontro de certame de rondallas de Reis en Gondomar. A rondalla do Centro Cultural de Valadares dalle a benvida a rondalla de Mosteiro Pesegueiro,